Límite de temperatura a 27 graus e apagón de escaparate. Son as primeiras medidas de aforro enerxético que entrarán en vigor mañá para o interior dos establecementos. Limitar a 27 graus o uso de aire acondicionado no verán e a 19 graus a calefacción no inverno en edificios públicos, espazos comerciais e grandes almacéns, así como espazos culturais e hotéis, así como apagar as luces de escaparates en edificios públicos que estean desocupados, a partir das 10 da noite serán as primeiras medidas que entrarán en vigor este mércores. Desde o negocio local consideran que non se aforrará moito. Pois, en principio, penso que non, porque ao final ter os escaparates cerrados... Bueno, eu xa teño un horario para ter cronometrado o tema dos escaparates. Entonces, eu normalmente apagaba as 12 ou así, pero bueno, si hai que facelo, farase, pero ao final son 2 horas cas lámparas que temos ahora de baixo consumo, non creo que vaya a haber moito aforro, pero bueno, se hai que facelo. Un dos temores dos comercios é que os escaparates apagados poidan crear sensación de inseguridade polas rúas. En inverno é certo que igual dá máis sensación de pobreza a nivel da calle, porque sí que os escaparates, se a xente está paseando ou está dando unha volta, que apagas os escaparates ás 10 da noite en inverno, pois pode ser un pouco oscuro que este todo eso así, pero pode ser que tamén dé sensación de intranquilidade, non sei, a ver o que pode afectarnos, habrá que mirar e saber a ver como vai a cousa. Así mesmo, os veciños da comarca tampouco creen que sexa unha medida tan importante. Penso, polo lado do aforro, algo que se pode aforrar. Penso que non en gran cantidad. Ahora, polo tema da delincuencia e que vai dar un pouco de medo andar polas calles, pois a verdad que sí, eso pensei cando vin a noticia nos medios. Porque andes en unha calle que toda a oscuras, porque a verdad que os escaparates dan luz. E se apagan todo, mira, isto da crise enerxética, é verdade, está aí. Hai que tomar medidas, pero que teña moito impacto isto de apagar os escaparates, non o vexo moi claro. Non creo, algo aforrarase, tampouco vexo necesidade de que os escaparates estén encendidos toda a noite. E delincuencia, pois non creo que vai haber máis, por iso. Penso que aforrar non se vai aforrar nada. Pareceme unha boa medida, pero creo que o que é aforro energético, nada. O tema da temperatura tampouco creen que vai a supoñer un gran aforro e agardan que a xente siga indo a mercar. Non, a ver, ao final, se son un par de grados, dá igual que haya que baixalos, a parte é moi complicado. Ao final, como van a controlar iso de mirar os grados que temos cada un na tienda? É un pouco difícil, pero bueno, a xente non vai a deixar de comprar porque teñamos un grado 2 menos na tienda, pois habrá que cerrar máis a porta e non sei, pois igual controlar que non se vaya ao aire e non teñas frío na tienda, supoño. Os cidadáns non atopan un problema en que a temperatura se vexe reducida en apenas 1 ou 2 graus ou aumentada. Home, non sei, igual sí, igual a xente non creo que deixe de ir a facer as compras polo frío, habrá que abrigarse máis, pero bueno, tampouco vai pasar nada por baixar ou subir 2 graus, non creo que se acabe o mundo, vaya. Eu penso que dá igual, se che fai falta comprar, vas a ir a comprar, e se non che fai falta non baixas. Pero bueno, a xente por pasear dá igual que chova, que vente, que faga calor. Se queres salir, queres salir. Eu penso que non. Eu, por exemplo, xa non faría, porque vais un grado ou 2 a mí non me aquela. Se se pode aforrar en eso tamén, non lle vexo... non deixaría de ir a un sitio porque este a temperatura un poquinho alta ou un poquinho baixa. Hospitais, colexios, salóns de peiteado, lavanderías, gimnasios e medios de transporte non estarán obrigados a aplicar a norma, así como centros sanitarios, os gimnasios e os medios de transporte, que quedarán excluídos da obrigatoriedade de limitar a temperatura para non baixar dos 27 graus no verán nin superar os 19 graus no inverno.